Esta mañá presentábase no Auditorio Rianxeiro a estrea de Lambetadas, unha das últimas montaxes de Talía Teatro. É un espectáculo para público familiar, protagonizada por María Ordóñez e Diego Rey e dirixida por Santiago Cortegoso, a partir de textos del mesmo e doutros autores, como é o caso de María Canoso e Sechu Sende, que busca a concienciación e a posta en valor da nosa lingua, que nos fai diferentes a outros. Toda a función está armada a partir do universo do clown, dos payasos, a través desa inocencia, desa forma de ver o mundo na que non saben moi ben onde están, nin quen son, nin sequera que fan nese espazo, nese sitio, eles atópanse e intentan ver quen son. E a cuestión é que van descubrir que nunca van saber realmente quen son, nin o que queren ser, mentres non resolvan ese problema que teñen ca lingua, que tampouco saben moi ben cal é, pero senten que, de alguma maneira, escuitan, senten que a súa lingua se está perdendo, non? O espectáculo, a primeira aposta desta recoñecida compañía teatral dirixida a un público máis miúdo, é posible grazas tamén ao patrocinio da firma galega Deleite. Vou agradecer tamén a Deleite que se implicara, como se implicou neste proxecto, é a nosa primeira incursión nun espectáculo con patrocinio e, sobre todo, que é dun patrocinio comprometido ca cultura do país, non? Creo que este é un espectáculo no que tiñamos que estar, vai dirixido ao público familiar, vai a potenciar o uso do galego e creemos firmemente, ademais, no talento desta compañía, por iso creo que debemos estar. Dende o Concello Rianxeiro destacaron a importancia de poder acoller a estrea desta obra. Nos estamos encantados de acoller esa estrea aquí, nun espazo teatral, entendemos esta sala Arcos Moldes do Auditorio de Rianxo, que presta, ou que se presta a unhas moi boas condicións escénicas e que forman parte da ruta do teatro galego polas condicións escénicas, as condicións que ten, ademais pois do frecuente apoio e arroupe por parte do público de Rianxo, que é moi amigo e amiga de viren o teatro a representar. Despois de Rianxo, o espectáculo iniciará unha xira por diferentes localidades da nosa xeografía. O vindeiro domingo estará no Curturgal, en Pontevedra, para percorrer posteriormente máis dunha dúcia de vilas galegas, entre as que se atopan Santiago, o Barco, o Carballiño ou a Estrada, entre outras.